O Concello paso a paso. No programa de hoxe imos falar un pouco de Pastoriza, lugar onde se sitúa o noso instituto. O seu nome procede de Pastoricia, que quería dicir pastor ou criador do gado. Pastoriza conta con unha ermida que sufriu moitas cousas ao longo dos anos, quemouse, quitáronlle os seus santos. Tamén hai un camiño que vai dende a ermida ata o Monte Cruceiro, lugar onde fai moito tempo agocharon a imaxe da Virxe, porque estaban quemando a ermida. Os cristiáns de agora van sempre a ver o berce da Virxe, onde a soterraran cando queimaran a ermida. A esta ermida pasaron persoaxes como Pardo Bazán, Murguía e Sarmiento. E nada máis por hoxe. Ata o próximo programa. Os han acompañado Álvaro E Alessia. Ata aquí o noso percorrido. A próxima semana continuaremos coñecendo o Concello. Agardámoste!